Bos días, nos somos alumnado de primeiro ESO C do IES Carlos Casares. Estamos aquí para recitar un poema de Carlos La Peña Morón que se chama Las Cuentas. Este Ángel, Alexandre, eu son yo. Se un máis un sumamos, temos dous que se queren. E se ao planeta restamos, a pobreza que atopamos serán menos os que morren. Se a guerra dividimos entre toda a amizade, as feridas repartimos e unha gran paz conseguimos multiplicando a paz.